moi importante o do Racing o xoves, que se afasta do primeiro posto logo da derrota na casa ante o Estradense no partido do Diluvio. Agora imos ver, porque realmente pareceu un partido que se xogasen en dúas datas distintas. Mira esta acción do gol anulado a Julián por fora de xogo e a continuación o susto do partido comezou a treboada e vexan o que lle aconteceu o porteiro do Racing de Ferrol. Tremendo como se escoita o trono. Comezou a diluviar na Malata. Sufriuse moitísimo no campo. O colexiado tivo que suspender o partido durante media hora. Non se sufriu só no terreo de xogo. Mira como estaban as dependencias por dentro no estadio. O colexiado falou cos capitáns. Media hora de parón. Como caía, como caía. Como caía, non aguantaron. Isto lembra as imaxes aquelas da final da Copa entre Deportivo e o Valencia, no Bernabéu. Tal cual, aí, limpando para que non se molle por dentro as oficinas. E o tremendo como drenou o estadio da Malata, porque pouco despois se pudo xogar o partido. E aí chegou esta derrota do Racing de Ferrol, o gol de Julián. Como diría John Benjamin Tosa, que do Racing de Ferrol ficharía o xardineiro. Sí, descarado. É tremendo con diluvio que caeu. Xornada para esquecer pro Racing, porque case que decimos pode decir adeus a esta liga, debido sobre todo a choiva e tamén a tarde magnífica de Julián, que tamén anotaría o 0-2. Xa rematando o partido, quedan 3 xornadas, xa dicimos, pero o Racing ten que descansar unha. Así que está a 3 do terceira, e xa dicimos que ten o golaveraxe perdido o actual líder da terceira división.